Os visitantes que se acheguen a coñecer a Pobra do Caramiñal dispoñen xa dunha guía editada en inglés. Contábamos con ela en galego e en castelán e agora pois tamén a temos en inglés. Esta guía é unha ferramenta para dar a coñecer o noso concello, poñer en valor a nosa historia, os nosos espazos naturais, as nosas festas, as nosas praias. Con ela o turista e a persoa que a ten na súa man pois pode ter unha pequena mostra, non, pois do que pode encontrarse se nos visita aquí no concello. Estas guías son enviadas ás distintas feiras, tanto nacionais como internacionais, e tamén son repartidas aquí pois na propia oficina de turismo do noso concello. O Concello decidiu editar esta publicación ao detectar unha maior presenza de turistas de fora do noso país. Tan só en 2023, a Oficina de Turismo rexistrou máis dun 100 de visitantes que utilizaban a lingua inglesa. Son frecuentes que veñan, sobre todo, do Reino Unido e de países tan lonxes como Estocolmo ou Dinamarca. Tamén tivemos a presencia de xente de Malta e a parte de Estados Unidos. Tamén veuse a necesidade de editala ao inglés debido a que o ano pasado, 2023, recibimos máis dun 100 de visitantes que utilizaban a lingua inglesa. Trátase dunha guía moi atractiva visualmente con predominio da imaxe sobre o texto. Ademais dos principais recursos turísticos do municipio, recolle tamén as distintas rutas, tanto naturais como patrimoniais, que se poden realizar, así como información sobre as festas. Facer unha guía que sexa visual, que sexa agradable á vista, non fai falta moito, porque no noso concello xa hai moitas cousas moi bonitas que ver, pero bueno, as fotografías penso que acompañan, non, toda a edición da guía. Despois tamén en canto a, pois, ao que o visitante pode atopar na guía, pois tanto os nosos recursos naturales, o noso patrimonio, a nosa historia, pero desde un punto de vista de escritura lixeiro, non? Para que non sexa unha enumeración de recursos sen máis. A traducción correu a cargo de Viviana Santiso, que realizou unha interpretación adaptada máis aló da transcripción literal. Agora a intención do Concello pobrense é ir un paso máis aló coa edición da guía en francés.